A parroquia de San Martiño presentou a programación deseñada para esta Semana Santa. Como ven acontecendo nos últimos anos, sairán un total de 8 procesións, organizadas polas confrarías das Dores, dos Nazarenos, a Terceira Orde Franciscana Segrar e a do Resucitado. Comeza a Semana Santa de Noia, coa procesión do Viernes de Dolores, o 28 de marzo, acompañados pola banda de música municipal, que nos acompañarán nas distintas procesións. O domingo de Ramos tendremos 2 procesións, pola mañán a bendición dos Ramos en Tapal e procesión da Borriquita, pola tarde a que sale de San Francisco, a do Eceomo, cara a San Martín, donde teremos o pregón, que este ano corre a cargo de doña Rosa Quintana Carballo, exconselleira do Mar e diputada no Congreso. Miércoles Santo, a procesión do Cristo da Misericordia, Xoves Santo, a procesión das Carracas, Viernes Santo, 2 procesións, pola mañán o Santo Encontro no Curro, donde predica o franciscano don Joaquín Pulleiro Oro, e pola tarde a celebración da Pasión, Desenclavo e o Santo Enterro. E domingo de Pascua, a procesión máis recente, que sale de San Bernardo, a imaxen de Xesús resucitado, que se vai encontrando en cada boca calle, coa Santísima Virxen, con San Xoán e con María Madalena. E ao chegar a San Martín temos a Misa de Pascua. Na presentación da programación tamén tomou parte o alcalde Francisco Pérez, quen destacou a importancia da Semana Santa Noiesa, que trascende amplamente o carácter religioso da festividade. Isto ten un componente social, incluso me atrevería a decir económico, non? A posibilidade de ter unha Semana Santa da calidade da que vimos disfrutando en Noia nos últimos anos, fai pensar que isto pode ser un elemento fundamental dentro do que é todo o panorama que ofrece o Concello de Noia. Eu creo que a Semana Santa de Noia está nestes momentos nun nivel creo que moi elevado e creo que é un momento de pensar seriamente en dar ao mellor algún paso máis respecto de que polo menos que sea coñecida no que é a nosa comunidade autónoma, como poden ser outros sitios de Semana Santa de referencia. Aproveitouse o acto tamén para facer entrega do cheque á gañadora do concurso de cartéis da Semana Santa, que chega este ano á súa 8ª edición. A gañadora, un ano máis, foi Uxía Gandarela, unha fotografía súa que representa o desencravo do Venres Santo e a imaxe do cartel. Neste caso, a fotografía o que representa é o desenclavo, vale? Que é o Cristo que se utiliza aquí para facer o desenclavo, que é o Venres Santo. E, bueno, simplemente é unha foto que penso que retransmite moi ben o que é a Semana Santa, centrándose principalmente na imaxe do Cristo crucificado. Intentei modificalo un pouquiño para que lle dera un toque solemne á imaxe.